Salgado Perilla. Femenina, Mugardos Cesantes. Gracias. Y estas son de Cabo de Cruz, la femenina y la masculina. Si ¿Qué tal, saudos? Moi boas tardes dende o Peirao de Cesantes en Redondela. Aí teñen esas imaxes aéreas da paisaxe que nos acompaña hoxe para esta retransmisión da Liga Galega de Traiñeiras. Retransmitiremos a bandeira de Redondela na súa edición número 39 en categoría masculina e na súa edición número 2 na segunda bandeira feminina Cesantes Concello de Redondela. Ese é o menú previsto para a tarde de hoxe. Como ven, o tempo pois inmellorable para contemplar estas regatas. Aínda, eso sí, coa mar algo revolta, con vento forte que está a soprar agora mesmo no comezo desta xornada, segunda xornada en categoría masculina. A semana pasada inaugurábase a Liga Galega de Traiñeiras con esa regata disputada en Narón. Hoxe aquí en Cesantes Redondela, segunda xornada en categoría femenina. Abrimos hoxe a competición, unha retransmisión de traiñeiras que imos comentar con o noso especialista Javi Vilariño. Que tal, Javi? Moi boas tardes. Hola, que tal? Boa tarde. Bueno, pois falando un pouco deste campo de regatas que nos acompaña, aparte do seu da súa idílica paisaxe que nos acompaña, falábamos antes, verdade, este evento que pode entrar en xogo, non? Bueno, estamos vendo tamén aí imaxes da contorna, dicía eu, este evento que pode entrar en xogo e pode condicionar a actuación das traiñeiras. Sí, seguro, un vento do norte que a verdad que foi complicada a competición e despois, claro, é un campo regatas que é un pouquiño anómalo. Son 5 cidabogas e 6 longos para tanto mulleres como homes e bueno, tamén vai a condicionar un pouquiño a regata. Sí, estamos vendo como se están a colocar. Aí vemos as traiñeiras empezando a prepararse, como dicías, Javi, con 6 longos que van ter que disputar tanto en categoría masculina como feminina. 6 longos a este campo de regatas en categoría masculina, coas dúas primeiras quendas que serán en modalidade lanzada, e na categoría feminina con dúas quendas en modalidade lanzada tamén, que sairán por esta orden. A primeira quenda na Rúa 1 estará Salgado Perillo, na Rúa 2 estará Libre. Ese foi o sorteo que se realizou pois hai uns minutos. Na Rúa 3 Cabo da Cruz e na Rúa número 4 Chapela Wofco. Na segunda quenda será o turno para Rianxo, que sairá nese carreiro número 1, no 2 Mugardos, a Cabana de Ferrol, no número 3 Castropol e no número 4 Cesantes a Megrove. Completamente a sorteo esta división de carreiros e de quendas, porque insistimos que aínda non se disputou ningunha xornada nesta categoría feminina. Iso sí que podemos repasar un pouco pois a que foi a temporada pasada destas traiñeiras, nas que Chapela gañaba a clasificación con 74 puntos, moi distanciada de calquera dos seus rivais. Chapela Wofco, espectacular temporada que realizaba a campaña pasada e que agora veremos nesta primeira quenda saindo dende a Rúa número 4. Chapela Wofco favorita, polo tanto, pois tamén a facerse con esta primeira bandeira da temporada. Segundo posto a temporada pasada, Mugardos a Cabana Ferrol con 62 puntos, a 8 puntos, 12 puntos de Chapela e 2 puntos por debaixo de Mugardos a Cabana Rianxo. Moita disputa entre ambas as dúas tripulacións e xa a máis distancia. No cuarto posto quedará Cesantes, no quinto Perillo, no sexto Castropol e no sétimo posto Puebla. Hoxe cunha das a traiñeira local de Cesantes que vive o seu segundo ano na categoría feminina e que sairá pois na segunda quenda. Estánse preparando e vemos como as boias están, parece que tendo problemas para alinearse, ou iso nos dá a sensación desde aquí, Javi. Sí, con este evento é moi complicado para as embarcacións alinearse. Ten que ser unha saída rápida. No momento que estén medianamente ben, tendrán que dar a saída. Sí, agora mesmo é complicado. Aí están preparándose. Lembremos esa
Cabo máis proa. Ese rueiro número 2, escoitamos as indicacións dos xuíces, como están intentando alinear as embarcacións. Mais proa Perello. Mais. Aquí temos en primeiro plano, saindo desta bandeira branca, embarcación de Perillo. Perillo Salgado, embarcación a traiñeira de cor branca. Na terceira rúa, Cabo da Cruz. A Rianxeira con esa cor vermella. Quietas. E na rúa 4, Chapela Guapo. Aí vai, agora sí, dase o inicio, a saída a esta primeira regata con problemas. Vemos a Cabo da Cruz como lle está custando a saída. Vamos entrando. Saiu ben enfilada, estaba caída un pouquiño a babores e tuvo problema na saída. Calle 3, Cesantes a Megrove, calle 4. Eses problemas de Cabo da Cruz no carreiro número 3. Ventres vemos ao fondo tamén algunhas outras das tripulacións xa empezando a aquecer e preparándose tamén a línea de saída. Vemos nas imaxes os primeiros planos das remeiras e as imaxes aéreas que nos acompañarán nesta retransmisión, mentres están preparando tamén xa nas boias de saída as seguintes embarcacións para a segunda saída, para a segunda quenda, na que formarán con Rianxo na rúa número 1, saindo da boia de cor branca. No carreiro 2, Mugardos a Cabana. No 3, Castropol. E no número 4, Cesantes a Megrove. A traiñeira local nesta bandeira, segunda bandeira feminina, Cesantes Concello de Redondela. Entonces vemos aí imaxes tamén desas primeiras traiñeiras que xa partiron. O esforzo das remeiras nesta ría de Vigo. Calle 2 e 3, proa. Coa ponte de Rande ao fondo. A mesma ponte de Rande que vemos agora mesmo nestas imaxes, preparándose para a saída da quenda 2. Vamos parando proa. Rianxo, deixamos de remar, por favor. Castropol proa. Escoitamos desde aquí perfectamente as indicacións de xuíces e tamén da patroa. Mais proa, Castropol. Rianxo, un poquinho proa, por despacio, por favor. Cesantes a Megrove proa. Rianxo proa. Calle 1 a 4, proa. Castropol, stop, stop. Mugardos Cabana proa. Desplazouse agora un pouco a boia de Cesantes a Megrove, máis proa. Castropol. Ten que adiantar a súa posición Cesantes. Rianxo proa. Rianxo proa. E a ver como realizan as saídas 4 traiñeiras desta segunda e última quenda da bandeira feminina. Quietas. Inicio xa. E agora sí que xa en semella que con máis igualdade na saída destas 4 embarcacións. Xa está en marcha a Liga Femenina, nova temporada. E non sei Cavi, se neste campo de regatas pois hai un carreiro favorito, como influen as correntes tamén, porque aquí desembocan algúns ríos. Sí, pero hoxe co este vento do norte está bastante máis igualado. Ademais a marea está subindo, creo que hasta as 5 e pico, sí, 5 e cuarto. Así que creo que non vai haber tantas diferencias. Aquí houve problemas na saída porque con este vento do norte empuxa as traíñas, ¿no? Tiñan que estar aguantando e as saídas tiñan que ser un poquinho máis rápidas, ¿no? Para non haber tantos problemas. Aquí Rianxo antes xa saiu coa popa por detrás da baliza. Claro, colleu que no momento que estaba recuando un pouco coa trañeira. Tens que manter o bote sempre remando para que non cholove vento, ¿no? Efectivamente, deuse esa saída e colleuses un pouco a contrapé. Mentres estamos vendo tamén sobre imaxes a formación desas tripulacións das trañeiras. Estamos xa coa primeira ciaboga. Chapela que... moi boa ciaboga, Chapela, bueno, eu creo que é superior a todas as demais, se non hai ninguna sorpresa. Mira que diferencias han un primeiro longo de 4 minutos. 4 minutos neste primeiro longo de Chapela, nese carreiro número 4.
as diferenzas pois que se irán marcando, e aí está chegando Cabo da Cruz. Problemas aí na Ciaboga. Bueno, pero recuperou moito despois desa mala Sí. saída. Abriuse secada demasiado, está facendo mellor a Ciaboga. Sí, Perillo, moito mellor. Perillo, sí. Recuperou segundos aí Perillo nesa Ciaboga. Pero son unhas diferencias de 28 segundos nun primeiro longo. 21 segundos que xa saca xa Chapela, e estamos vendo esas primeiras referencias de tempo, das tempos que vai marcando Chapela. Xa o dixemos a temporada pasada, campións, e ademais é que nesta quenda pois non sale ningún dos outros equipos, que eran Mugardos e Rianxo, que a temporada pasada pois amosaban tamén maior fortaleza nesta liga femenina. Bueno, Chapela que ten nivel, o mismo nivel que ten Cabo e Tirán, que están en ACT, bueno, na Liga Euskotren. Sí. Tirán e Cabo da Cruz, as dúas representantes galegas na Liga Euskotren, na máxima división das traiñeiras. E como dis, Chapela pois rayando prácticamente o mesmo nivel, e neste caso, claro, na Liga galega pois marca moita distancia. Moita superioridade con respecto ás outras. Remando moi ben, agora en popa. Primeiro os longos impares van a ser moi duros porque teñen o vento en contra, pero os longos pares van a ter a axuda do vento. Xa estamos vendo de volta, cruzándose, chegando a Ciaboga tamén. Bueno, da situación desde aquí, que están Ataralle pouco. é complicado de seguir as dúas quendas mesturadas desde É aquí. que se van mezclando imaxes que non sabe realmente. Lucía Martínez y Alba Moares por estribor, María Dolores Vicente, Lorena Sobrador. Nestes tempos de esa segunda quenda na que Alexandra Moares. Sí, na que vai marcando diferencias a Cabana, ¿no? sí, Cabana Mugardos, seguramente primeira va. Imos mirar as diferencias con respecto a Chapela, que seguramente va a ser como ano pasado, ¿no? Que se xogarán eles a liga. aí están para facer esa primeira Ciaboga nesta segunda quenda. Sí, pois están Ciabogando agora. Por lo menos aquí, desde aquí a simple vista, mírase como xa unha traíña xa Ciabogou, que debe ser Mugardos a Mugardos a Cabana. Cabana. Non temos os tempos, Aí sí, está. aí están os tempos. 4 minutos 23 segundos. Pois como fixera 4 minutos Chapela. Nos tempos de... No, que eu creo que Chapela baixou de 4 minutos, ¿no? Sí, ou baixou Sí. ou rondando os 4. Cabana, Mugardos a Cabana debe estar en tempos de Cabo. Primeira, Sí. 4.23. Segunda, Rianxo, a 11. Realizando esta segunda mirada con Baltasar. Terceira, Cesantes. Sí. Cesantes a Megrove. Cuarta, Castropol. Aí temos as diferenzas. Increíbles. Hai unha diferencia, estamos vendo a conxunta xa das 7 embarcacións participantes, eses 26 segundos que lle saca Chapela a segunda embarcación. Xa agora aquí en terra Chapela xa Ciabogou, entrando agora a Cabo Cruz. A ver as diferencias. O fixo moi rápido, como dixeches que... No, iso non está ben porque aí está marcando unha Ciaboga de Perillo. Marcado Perillo. No. Perillo está Ciabogando a agora. primeira tivo que ser de Chapela. Claro, por sí. iso. Sí, Perillo de feito está agora, hai unha confusión aí nesas Sí, imaxes. Perillo está facendo agora a Ciaboga, xa fixo tamén Cabo, e anteriormente facía Chapela. É un pouco confuso de intentar seguir neste caso, pero o que nos está quedando é evidente esa diferenza que marca Chapela respecto ás súas competidoras. E veremos na seguinte Ciaboga a ver se podemos ter esas contabilizados ben eses tempos.
Lembremos que son 6 longos os que teñen que disputar, pois exactamente as mesmas condicións que teñen que completar na categoría masculina. Falabas antes, Javi, de que pois na Liga CT pois que son inferiores. Sí, son dous longos. Non sei porque na galega fan 2 longos máis con respecto á CT. A verdade é que non entendo. Pero varía Pero en función do campo de regatas, non? Tamén No. Eles A ver, o normal é que fagas 2 longos en mulleres na Liga Euskotren e 4 na Liga Galega. O se fan 6 porque non teñen marxe no campo de regatas como para facer un longo normal. Por iso fan un pouquiño máis corto o longo, tens que facer 6. Pasa aquí como na Puebla, ¿no? Pero xa che digo, eu non entendo moi ben como non unifican eses criterios aí, tanto a Liga Euskotren como a Federación Galega, claro. E aquí, pois mira, Rianxo que virou por detrás de Mugardos a Cabana, pois neste segundo longo é quen de mostrar ya a popa, Sí. Temos moito máis igualada. Sí. Esta segunda Ciaboga nesta segunda quenda. Aí está, pois chegando prácticamente a par. Aí está chegando Rianxo. A esta mirada seguida de Preto por Mugardos. Acaba de cerrar en cuarta posición momentánea. Cesantes aquí. Sí, pero Cesantes, que Cesantes fixo un longo entón de... No, sabes o que pasa? Que antes nas imaxes que nos mostraron non miramos a Ciaboga de Cesantes. Miramos a da segunda e a da terceira. Claro, xa estaba Cesantes, entonces, xa estaba marcando claro, tempos estábamos de récord. confundidos, claro. Vale. Agora, claro, ahora miramos esta igualdade, pero claro, que Cesantes a vai diante. Sí. Vale, temos a Cesantes Que de o ser primeira, así, sí. saídas lanzadas, pues perdeste un É pouquiño, un pouco máis confuso, Claro. sí. Bueno, pues temos Cesantes de primeira, segunda Rianxo, terceira a Cabana, cuarta Castropol, e con marxes importantes as que está a cadar Cesantes. Marxes moi importantes as que acada Cesantes respecto ás súas competidoras, que non sei se conseguimos ver os segundos de marxe. Vamos a mirar aquí a ver si temos a bandeira xa disponible. Aquí están os tempos. Santos na primeira Ciaboga sacáballe pois 19 segundos. No, 23 segundos sacáballe. Imos ver agora nesta segunda Ciaboga, que tamén temos... Aquí está. Na segunda Ciaboga temos os tempos de Cesantes, que completaba en 8 minutos, e a segunda Rianxo 27 segundos por debaixo de Cesantes, terceira Mugardos a 30 segundos de Cesantes e a 40 Castropol. O mellor tempo desta bandeira que está a marcar a traiñeira local nesta segunda quenda, pero na primeira quenda lembremos que xa está Chapela mandando agora mesmo con 7 minutos 39 segundos, con esa importante marxe xa de 21 segundos sobre a segunda, sobre Cesantes. Chapela Boco que se encamina a intentar facerse con esta bandeira e facer valer pois un pouco a súa defensa do título, facerse valer como de novo a tripulación líder e chamada a liderar a categoría esta temporada. Temos eses primeiros planos tamén das embarcacións. E esa boia de fora que está, bueno, pois en camino dende aquí, dende o peirao de Cesantes,
a esa illa de San Simón. Aí temos remando as remeiras de Chapela. Nova referencia, Ecuador. Temos esa regata nova terceira referencia grada, xa. tempo de 12 minutos, 15 segundos. A diferencia que xa supera o minuto. A filial de Cabo 13-23. Pero volven a estar, en principio estarían Chapela ampliando a súa distancia, pero non nos coinciden os tempos que vemos agora sobre impresos. No, ese no. Agora está a piques de Ciabogar cesantes. Miramos desde aquí do Peirao, porque Chapela xa está aquí. Chapela xa está chegando a terceira, a cuarta, primeira, segunda, terceira, cuarta Ciaboga. A cuarta Ciaboga, sí. Estamos agora pendentes da terceira Ciaboga. Aí está, cesantes, Na ¿no? segunda quenda. A ver se miran as imaxes, porque desde aquí, sí. Está cesantes Ciabogando. Sí, ahora estamos vendo imaxes da segunda quenda, pero Claro, antes pasounos igual, ¿no? Mirábamos Sí. entrar a estas traíñas, pero cesantes a... está a resultar complicado además é que non temos boa visibilidade agora mesmo desas boias de fora, neste campo de regatas. E aí temos a Ciaboga, aí estamos vendo de Rianxo. Sino a clasificación desta bandeira por momento. 26 segundos Completo Siro, Chapela Lozco, quinto londo. por riba de cesantes a Megrove. Área longa. Esta é Mugardos a Cabana de Ferrol a 42 segundos. Como van aumentando esa vantaxe. 26 segundos sobre o seu segundo clasificado e chegada a 1 minuto xa de Castropol. A traiñeira, pois, cántabra, a única representante non galega nesta Liga Galega de Traiñeiras, tanto en categoría masculina como feminina. Castropol, que en categoría masculina chega este ano pois cunha aposta importante. En categoría feminina, pois, con menos fondo tamén, menos fondo histórico de competición. E aí temos os tempos entre as dúas quendas, a diferencia entre as quendas en a que se segue impoñendo Chapela. Imos ver os tempos oficiais, cando saen esos tempos oficiais das dúas quendas. Ahí tenemos a Domingo, comenzando quinto y penúltimo londo. Y en breves también va a iniciar o conxunto da Brava, o conxunto de Pequillo Salgado. Ahí están los doleigos, atacando una nueva Ciaboga. Clavando ahí la pica y realizando Siro. A iniciar ese quinto con ese ánimo. Hay la sección que está aquí. Este Peirao de Cesantes. E aí temos eses primeiros planos das remeiras, do traballo das remeiras. Podemos facer tamén repaso das tripulacións desta Liga Galega en categoría feminina. Bueno, pues tenemos moitas referencias aquí por dar. Na terceira mirada, Cesantes a Megrove 12:44. Imos pois a repasar as componentes desa traiñeira de Chapela, que agora mesmo lidera esta clasificación. No comezo desta Liga Galega, a ver se conseguimos as componentes de Chapela.
que nos deixa a Cesantes. Como patrón Ana María Ponteveloso, un equipo que está adestrado por Luis Covero en Chapela, con Noa Farias Alves, Graciela Barreiro Otero, Antía Domínguez Rodríguez, Noa Costas, Marina Domínguez Rodríguez, Tania Dorado Acevedo, Nerea Cerquenda Figueiras, Verónica Montes López, Claudia Dorado Acevedo, María Lozoya González, Laura Carracedo, Inés Sineiro, Esther Dorado. Esas son as componentes da traiñeira que agora mesmo lidera esta regata, e cando estamos vendo esta nova ciaboga da segunda quenda na que Cesantes xa realizou a ciaboga. Chega agora Rianxo, aí temos a imaxe de Rianxo realizando a virada. Cando Cesantes xa pois leva cuberto un cuarto prácticamente do longo. Rianxo sacándolle tamén moita vantaxe a terceira clasificada agora mesmo, Mugarros a Cabana, e xa Castropeol tamén quedando atrasada. Estamos vendo como dá sensación de que Rianxo estalle a recuperar distancia a Cesantes, sí. E quen gana tamén os carreiros, porque agora mesmo a esta distancia da sensación de que están prácticamente igualados Rianxo e Cesantes, pero na virada e cando se... Claro, cando se miran ven as distancias, sabes? Eu creo que está, bueno, xa miramos que están as posicións moi delimitadas, Chapela por diante, Cesantes e Rianxo, sí, sacou un terceiro puesto que seguramente sea para él. Temos nas últimas referencias xa establecida por xuíces, temos os Chapela con 16 minutos e 5 segundos, por detrás Cabo da Cruz 17 minutos 25 segundos a 30 segundos. A 30 segundos Cabo da Cruz da primeira Chapela, e case un minuto o que lle saca xa a Perillo Salgado. Cesantes a nivel oficial, que está claramente como segunda, a 32 segundos de Chapela. Cruzándose agora no medio do campo de regatas as embarcacións, e esta embarcación que sí que igual non debería estar aquí no medio, esta lancha que se está a meter no campo de regatas. Pero bueno, é unha costumbre que hai por aquí, ¿no? Aí temos a imaxe da virada realizando a ciaboga. Cabo da Cruz, moi ben, moi pechadiña. sí. A sexta posición con Perillo Salgado, suceso de 17.57, así que nunha marxe de 3 segundos aí o duelo entre as de Oleiros e as asturianas. E esta imaxe aérea que nos amosa tamén a loita, a disputa entre as embarcacións. Temos aí a referencia o carón da ida de San Simón, e aí chega tamén Perillo para realizar esa ciaboga. Tamén controlada, algo máis aberto, pero coa virada controlada e afrontando Perillo este longo. Faltan as referencias de tempo. Mentres temos a referencia total nesa cuarta ciaboga, pois con eses 16.05 de Chapela, 16.37 Cesantes. Son 32 segundos de diferenza. 32 segundos de marxe que ten Chapela, e sobre o terceiro clasificado, pois que sería neste caso Cabo da Cruz. Non, Rianxo, perdón, que entre Cabo da Cruz e Rianxo hai apenas un segundo de diferencia entre ambas as dúas diferentes quendas, pero moi igualada a súa competición hoxe. Importantes todas esas referencias pois de cara á segunda bandeira da Liga Galega de Traiñeiras. Que todo apunta que vai asinar a súa primeira
Aí está a chegada á meta do primeiro dos competidores. Aí está a celebración, a satisfacción das remiras de Chapela. En breve coñeceremos seus tempos, pero xa vimos como realizou a mellor das competicións, os mellores tempos, os de Chapela Wofco. En segundo posto, pois agardaríamos a chegada de cesantes. Aínda antes chegarán as acompañantes de quenda de Chapela Wofco, que xa vemos a ampla marxe que lle está a sacar o seu segundo compañeiro de quenda, que está, bueno, pois aínda empezamos a ver agora a embarcación de Cabo da Cruz. Aí está. Ese 20 equipo va a entrar la línea de meta. Es uno de la filial de Cabo, un equipo que este año se estrena en la liga. 7 embarcaciones sobre la temporada pasada, 4 novedades. La filial de Cabo, que se fue de segundo. Temos os tempos globais, mentres estamos pendentes aí da chegada do último esforzo tamén de Cabo da Cruz para completar esta regata. Primeira quenda. Ahora tendrá que poñer referencias das últimas tiabogas, ¿no? Para mirar as diferencias. Estaban tiabogando as últimas competidoras. A ver se conseguimos referencia tamén da entrada de Cabo da Cruz e a referencia con Chapela. Aí están completando os últimos metros, o último esforzo por parte de Cabo da Cruz. Aí está, chegándose xa a línea de meta, último esforzo de Cabo da Cruz. E aí está cruzando a línea de meta, completando a súa participación nesta bandeira de cesantes, Concello de Redondela. A embarcación de Cabo da Cruz, a filial do equipo de Cabo que compite en la Liga Euskotren. A tripulación B, digamos, do club galego. E aquí temos a chegada pois de Salgado Perillo, a outra embarcación que completaba esta primeira quenda a menor distancia xa de Cabo da Cruz. Aí está Perillo, cruzando a línea de meta a tripulación de Perillo. Finalizada a primeira regata da temporada nesta Liga Galega de Traiñeiras para elas. Faltanos por ver os resultados tamén da segunda quenda, a ver se que nesta segunda quenda pois Cesantes conseguiu reducir a diferencia con Chapela. Estamos pendentes tamén de Rianxo, do tempo que facía Rianxo, e a ver os tempos finais de todas as embarcacións para saber como queda esa primeira clasificación da Liga Femenina. Aí está chegando Cesantes a Megrove, que marcou unha regata espectacular tamén. A traiñeira de Cesantes, a traiñeira local, que de feito, bueno, que prácticamente a perdíamos na primeira vida da súa quenda. Tal foi a distancia, a vantaxe que lle sacou o segundo clasificado. Tripulacións da primeira quenda, Perillo ten que pasar control de embarque. Perillo, control de embarque. Están facéndose tamén os chamamentos para as embarcacións, para esas controles que tienen que realizar antes de marchar, e antes de que nos tamén poidamos saber que vai erguer esta bandeira, Javi. Esta bandeira, momento importante. Creo que a bandeira está dada, está pela moi superior a todas. Depois, Cesantes un pouco por enriba dos demais equipos, depois un poquinho de igualdade, ¿no? Tanto en Rianxo como Cabo de Cruz. Aquí entra Mugardos a Cabana. Aí está a chegada de Rianxo. Segunda Rianxo, terceira Mugardos a Cabana, e despois a pique de completar Castropol
que non sei se conseguirá superar a Salgado Perillo. Tamén estaban aí na loita por non ocupar o último posto da clasificación. Veremos neses tempos finais cales son as diferenzas. Imos ver os tempos finais das embarcacións. Temos aquí respecto a Salgado Perillo, ahí está ese duelo. 20-34 Chapela, 21-20 Cesantes, 22-14 sería Rianxo, 22-35 Mugardos a Cabana, cuarto Cabo da Cruz mellor que superando a Cabana. Cabo da Cruz mellor, estaría en cuarta posición Cabo da Cruz. Aí temos a clasificación final. Primeiro posto para Chapela Wolf con 24 minutos 21 segundos a 46 segundos. Cesantes, espectacular a regata de Chapela, pero tamén espectacular a de Cesantes, que consegue sacarlle un minuto a Rianxo, que chegou 1 minuto 46 segundos máis tarde que Chapela. O remate desta regata, Cabo da Cruz a 2 minutos 6 segundos de Chapela. Quitaron nosos tempos, pero mantemos esas clasificacións de Salgado Perillo ocupando o penúltimo posto. Vamos ver, 23 por un segundo. Al final mantivos ese segundo de diferencia, por un segundo queda no último posto. Sétimo posto para Salgado Perillo con 23 minutos e un segundo, e 23 minutos Castropol. Un segundo como pode marcar esa diferencia final nunha regata de 23 minutos. De Galicia. Pois así temos a clasificación final desta regata de Cesantes, desta primeira regata da Liga Galega de Traiñeiras. A bandeira de Cesantes, Concello de Redondela, e prepárase tamén xa a embarcación coa que se vai facer entrega desa primeira bandeira da temporada en categoría feminina. A embarcación na que se lle vai facer entrega esta bandeira, que por certo reparte 6.000 euros en premios entre as súas 7 embarcacións, 7 tripulacións participantes. Aí temos a imaxe deste peirao de Cesantes dende o que estamos a realizar esta retransmisión. Achégase agora a traiñeira a área longa y preparándose para recoller esa bandeira. Chapela Wolfco, campeoas a temporada pasada na Liga Galega de Traiñeiras e campeoas na estrea da temporada 2024. A primeira bandeira da temporada, que vai ser de novo, pero o equipo que defende o título de Liga. Aí temos a imaxe subindo a patroa de Chapela Wolfco, intentando subir a esa embarcación para dende ali recoller a bandeira que as acredita como primeiras campeoas da temporada. Non só campeoas, senón pois esa exhibición que nos deixaron hoxe sobre este campo de regatas na ría de Vigo. Aí está o momento no que Chapela Wolfco onde esa bandeira de Cesantes, Concello de Redondela. Esa é a imaxe da tripulación gañadora e a imaxe da primeira bandeira da temporada. Bueno, pois con esta imaxe imos facer unha pequena pausa e regresaremos. Xa saben que xa se están preparando sobre a auga tamén as embarcacións para disfrutar da bandeira masculina da que é a segunda xornada da temporada na Liga Galega de Traiñeiras masculina. A bandeira Concello de Cesantes, Concello de Redondela, na que se van medir 12 embarcacións en dúas quendas lanzadas, e na quenda final, a quenda de honra, que será a continuación. Despedimos pois unha pequena pausa con estas imaxes das campeoas de Chapela Wolfco e regresamos nuns minutos.
Desde aquí escoltamos los aplausos do barco da organización, barco de autoridades. O equipo que se fixo coa victoria. Gran resultado para os equipos de Redondela. Primeira, Chapela Luz, por segunda, Cesantes a Negrove Cecical. Na calle 2, Cesantes, calle 3, Urbe, calle 4. Tripulación, saliña de saída.
Que tal saudos de novo, estamos aquí no peirao de Cesantes, Concello de Redondela. Está agora a piques de comezar esta segunda xornada da Liga Galega de Traiñeiras, a competición que comezaba a temporada a semana pasada en Narón e que continúa aquí nestas augas da Ría de Vigo, no Concello de Redondela, con esta número 39ª bandeira Concello de Redondela, que vai enfrontar as 12 embarcacións que conforman esta Liga A da Liga Galega de Traiñeiras. Estáse preparando xa para sair a primeira das quendas, as dúas primeiras quendas que sairán enlazada na primeira quenda despois do sorteo realizado. No primeiro carreiro sairá Narón, novena clasificada. No segundo, Mugardos a Cabana. No terceiro, Cesantes, a traiñeira local, Cesantes Roda Vigo. Número 4, Muros Esteirana. Aí está a colocación das 4 traiñeiras preparándose para o inicio desta primeira quenda, para o inicio desta bandeira Concello de Redondela. Son as 4 últimas clasificadas agora mesmo na Liga Galega, despois desa primeira xornada que vivimos en Narón e que deixou ese derradeiro posto para a traiñeira. Hoxe local, Cesantes, pois que tentará abandonar ese derradeiro posto e meter aí pois, unha das seus rivais directos agora mesmo, Mugardos, Urme ou Narón. Ese é o obxectivo destas traiñeiras, todas elas tentando fuxir desa zona de descenso. Javi Vilariño, que nos acompaña hoxe para comentar esta bandeira Concello de Redondela. Bueno, como vemos, como de igualada vemos esta primeira quenda, das últimas clasificadas agora mesmo na Liga Galega. Bueno, xa miramos que a última regata non pode ser unha referencia moi clara, porque foron regatas a contrarreloj. Ose unha regata típica, vento do norte, 5 ciabogas, vai a ser complicado. Estamos mirando aí como Cesantes ten moitos problemas para alinearse na baliza de saída, e vai a ser complicado para todos os participantes. Este vento que fixo a súa aparición a primeira hora da mañá e que semella que empeza a soprar mesmo con máis forza. Seguramente ao longo da tarde irá calmando, non? Sí, pode ser que calme un pouquiño. Sabes, pode favorecer a últimas... Está subindo a marea e ao mellor cando deixe de subir, pois calma un pouquiño, pero agora as condicións para todas as traiñas igual, porque é momento de probar. Queda pois 3/4 de hora prácticamente ata chegar a pleamar. Ata que acabe a regata hoxe. Marea subindo, efectivamente, pois manteremos esas condicións para todas as participantes, para todas as traiñeiras participantes, e xa rematou neste mesmo campo de regatas esa bandeira feminina. Repasaremos os tempos, antes estamos pendentes de que consigan alinearse estas 4 traiñeiras para que dé a comezo. Xa están pois, en horario de comezo desta segunda xornada Liga Galega de Traiñeiras, con eses problemas que segue tendo para axustar a boia, que está pois a medio derrubada esa terceira boia, a de cor verde. Ao fondo vemos esa ponte de Rande que nos marca un pouco desde esta perspectiva das nosas cámaras un pouco o inicio, esas boias de inicio de saída e as boias de meta pois situadas preto da illa de San Simón. Aí vemos os problemas que está a ter. Tiña a raíza liada co tren, seguramente, por iso non podían aliñarse. Ahora parece ser que a puseron ben e ahora tendrá que collela e pensala. Pois están intentando colocar as traiñeiras, a ver se remata con eses problemas que estaba acusando Cesantes. Pois xusta traiñeira local, e a que se atopa con estes pequenos problemas no inicio. Aí o seu carón están a embarcación dos xuíces que marcarán o inicio desta regata. Aí están, agora sí que semella que xa se vai dispoñer preparándose para o comezo desta primeira quenda
Recordamos na primeira rúa nesta bandeira de cor verde, coa traiñeira de cor verde Narón, na bandeira de cor vermella segunda rúa sairá Mugardos a Cabana, na número 3 a de cor verde Cesantes, coa mesma cor na súa embarcación, e na bandeira de cor amarela na rúa 4 a traiñeira do Club de Remo Urme a Muros Esteirana, na cidade desa fusión dos clubs de Muros Esteirana, e saindo nesta primeira quenda da bandeira de Cesantes, Concello de Redondela. Momentos de tensión nestas saídas, todos intentando realizar a mellor saída posible, porque todo segundo a rabuñar a competición é importante, pero un bo comezo xa inspira moitas veces o resto da regata, Javi. Aí está. Momento delicado, problemas aquí con Narón, a saída, fallaron 2 bancadas de estribor, pero bueno, a saída sin problemas. Estánse preparando xa, mentre se abandonan esta línea de saídas primeiras embarcacións, nas que, pois, polo de agora, pois, apreciamos bastante igualdade entre as 4 embarcacións. Veremos na primeira Ciabogas, empezan a marcarse esas primeiras diferenzas entre as 4 traiñeiras que foron as últimas clasificadas a semana pasada nesa bandeira de Narón, que se tivo que disputar a contrarreloxo e que deixou, bueno, pues esos peores tempos neste caso para estas 4 traiñeiras de Narón, Mugardos a Cabana, Cesantes e Muros Esteirana. E mentres estánse preparando xa nas boias de saída, e o temos nas imaxes, a segunda quenda que sairá a continuación na primeira rúa San Bertolameu, na segunda rúa con esa bandeira vermella, de aí sairá Mecos, terceira Rianxo na bandeira de cor verde, e na rúa número 4 coa bandeira número cor amarelo sairá Cabo da Cruz. A embarcación B, digamos, de Cabo da Cruz, a segunda embarcación, o primeiro equipo disputando a Liga CT, colocándose xa estas embarcacións, as que foron de quinta a oitava clasificada por tempos nesa primeira contrarreloxo realizada en Narón. Algúnha sorpresa nestas 4, algunha embarcación que crees que pode abandonar esta segunda quenda hoxe, Javi? Como ves a Mecos? Abandonar la segunda quenda vai ser moi difícil, porque os 4 primeiros da Liga creo que son superiores aos demais. Aquí, pois mira, foi unha sorpresa a semana pasada o resultado de San Bertolameu, é un equipo, porque é un equipo moi xovenciño, que está completado con xente tamén veterana. E despois do que miramos na pretemporada, Rianxo parecía que era que estaba por enriba deles, e foi quende de quedar quinto e deixar por detrás a Rianxo. E pois mirarose nunha regata en liña si poden manter ese rendimento. La primeira xornada. Pois un reto para todos eles, saber como poden sair desta segunda regata. Eses primeiros tempos que marcaba a primeira bandeira con Concello de Narón, pois xa un pouco poñer un pouco sobre a mesa a efectividade que realmente pois que poden ter os cambios que sufreron moitas das tripulacións, das embarcacións, pero bueno, como dis, esa primeira regata marca tempos, pero tamén é certo que sendo contrarreloxo, pois tamén parece ser que tamén despois hubo diferencia de tempo entre quendas, entonces hoxe, pois mira, máis ou menos van os do mismo nivel xuntos, e vamos a mirar como responde, non? Con outros. Imos ver o que acontece nesta segunda das xornadas, e temos xa as embarcacións. Dame a sensación de que a primeira quenda xa está nas Ciabogas, realizando as primeiras Ciabogas. Aí está. Igualada 2 e 4, Mugardos, moi igualadas, sí. E Urme. Moi igualadas Mugardos e Urme, tamén Narón. Tamén, sí, tamén. Sí. De feito, dá a sensación de que
Narón e Mugardo son as... Bueno, con esta bandeira televisada Sí, Narón e Mugardo son as que primeiro marcharían xa enfilando que sería o segundo longo dos 6 que componen esta regata. A ver cando recibamos eses primeiros tempos desta primeira ciaboga realizada pola primeira quenda. Xa marcha no seu segundo longo e aproximándose a primeira ciaboga a segunda das quendas desta bandeira. Si, vanse cruzar agora mesmo. Aí temos as imaxes espectaculares dende o aire das 8 traiñeiras competindo nestas augas da Ría de Vigo. Imaxe espectacular coa illa de San Simón. E temos agora tamén ese primeiro plano dos focos remeiros da traiñeira. Temos chegando xa esa primeira ciaboga, as embarcacións da segunda quenda que se lles espera que marquen mellores tempos que as da primeira quenda. Despois teremos a xa espectacular, como dicías, as diferenzas que marcan tamén nesa quenda de honra as traiñeiras de Ares, de Tirán, de Chapela e de Castropol. Ares defendendo o título que acababa a temporada pasada e que xa sería favorita defendendo o título ainda o é máis pois cos reforzos da temporada, non? Velo como claro favorito. Moi ben Meira aí está nesa segunda Ciaboga, quenda, marcando tamén diferencia un pouquiño con Sota Rianxo e bueno, está demostrándose que o outro día non foi unha sorpresa. Moi ben, moi bo rendimento de Meira. aí está San Bertolameu mandando agora mesmo nesta segunda quenda das que, como dixa, era aí temos a primeira ciabogas, diferenzas. Vamos ver se temos os tempos. Si, esa referencia estaba ben. A ver, aquí en terra. Esta es la primera queda máxima igualdade. Mugardos y Nuevos estigan a 3.41. El segundo cambiante era aquí temos chegando a esta ciaboga de saída, a ciaboga de terra, chegando esa primeira, esa segunda virada, segunda ciaboga da primeira quenda e mandando un poquinho de ante Mugardo, ¿no? da sensación de que Mugardo sacaban así, Mugardo sacaban mandando, tamén vemos a Muros Esteirana por ahora, pero Mugardo sacaban mandando, aí está. A virada de Mugardo esa cabana con superioridade, segundo Narón igualado con Urme. Moi boa ciaboga de Narón, que casi sae con Mugardo esa cabana, moi boa. Terceira, aí foi a ciaboga de Muros Esteirana, Santos con algo máis de problemas, pero como dice, espectacular esa ciaboga, moi ben traballada por parte da embarcación da tripulación de Narón. Una tripulación conformada toda por remeiros locais de Narón que viñan de vivir esa primeira bandeira na súa casa e que non puideron pois mellorar o noveno posto. En todo caso, para eles un gran resultado, unha traiñeira pois con pouca experiencia tamén e que intenta pois mellorar os seus tempos ano tras ano. Sí, moi ben. Agora aí unha loita na segunda quenda entre Rianxo e San Bertolameu, que, bueno, San Bertolameu creo que ven diante. Moi ben, Aí vamos a diferencia nas quendas e estamos vendo a chegada, como dice, San Bertolameu, que está a callar unha boa regata e, bueno, manténdose prácticamente posto que acababa na primeira regata de Narón. Aí temos a chegada das embarcacións da segunda quenda, a esta boia de terra, segunda ciaboga. Un poquinho diante, bote, pico, Meira diante. Igualado, sí.
A ver si hacia boca de boa, está cerrando moito. Aí Moi está boa. Samertola Aí, aí, chegando. Moi axustada por detrás. Chega Rianxo. E veremos a disputa. Excelente hacia boga tamén realizada por Samertolameu. Gran mirada e igualadas as ceabogas que realizan Mecos e Cabo da Cruz. Vai ser aumentando a vantaxe esta que está ganando Samertolameu. E como dis, boa participación esta temporada da traiñeira de Meira. Temos eses primeiros tempos. A ver se conseguimos os primeiros tempos oficiais. As marxes. Aquí temos. Marcando. Aí están a 4 Samertolameu. Samertolameu marcando o mellor tempo polo de agora. Cabo da Cruz, segundo. Non nos cadran estes tempos, non pode ser, porque Rianxo foi Cabo da Cruz foi segundo, cuarta na súa quenda. Antes de Cabo da Cruz entraban Rianxo e Mecos. Non nos dan eses tempos, non nos coinciden co que víamos sobre o campo de regatas. En todo caso, temos claro que nesta segunda quenda vai mandando Samertolameu, seguida de Rianxo, e por detrás Mecos e Cabo da Cruz, mentres que na primeira quenda, liderado para Mugardos a Cabana Ferrol, está a completar tamén unha boa regata, seguida de Narón. Veremos o que acontece nesta segunda diaboga, porque Narón víamos como estaba buscando xa a estela de Mugardos, intentando atrapar a Mugardos a Cabana. Terceira para Urne e cuarta para Cesantes. Aí temos esa ciaboga e mantense igualdade buena. Ademais, entran xa 3 traiñeiras prácticamente o tempo. Segundos pendiente de Rianxo e despois terceira sería unha da primeira. Aí vemos a igualdade, bueno, pues é que igualdade sí, total. Narón dá a sensación de que Narón, vamos a ver, Narón quedaría segunda, non? Primeira. Quedaría, a ver si podemos ter os tempos desa terceira ciaboga na que víamos, pois a pesar desa ampla diferenza que tiña Mugardos a Cabana na primeira ciaboga, na saída que realizar espectacular, víamos como Narón apretaba na segunda, e agora temos eses tempos de Mugardos a Cabana, de Narón en segundo posto. 3 e 4 segundos de diferencia, ¿no? Mugardos a Cabana con Narón e Urne. Moi igualada esa primeira Vai a estar quenda. moi igualada. Aquí a simple vista hai imaxes, pois Narón parece ser que está xa a par de Mugardos a Cabana. Están intentando fuxir dese último posto. Deses postos de descenso nesta Liga Galega de Traiñeiras que acabamos de comezar. Aínda lle faltan moitas competicións. Son 13 regatas puntuables as que componen esta Liga Galega de Traiñeiras. E terceira ciaboga xa para Meira, primeiro. Aí temos a chegada de Samertolameu. Segunda era Mecos. No, era Rianxo. Aí está, sí, correcto. Era Mecos. A terceira rúa. Segunda Rianxo, como estaba a ser. Terceira Mecos. Cuarto Cabo. E aí víamos ainda realizando a virada Cabo da Cruz. E agora un poquinho máis igualado tanto Rianxo como Samertolameu. Que inician ese terceiro longo dos 6 que van compoñer esta regata, e mentres inicia o terceiro longo a segunda quenda, xa temos aproximándose a esta cuarta ciaboga, a primeira quenda na que está mandando Mugardos a Cabana, perseguida por Narón, Muros Esteirana. Agora aquí xa un poquinho máis igualdade, non sei se vendrá Narón un poquinho diante. Vai a estar
Vai estar igualado, así Sí. na Ciaboga. Moi bonita regata, tanto nunha como na outra tanda, moita igualdade entre os equipos. É difícil calcular esta distancia, Sí. pero pola posición dos Por aí, máis ou menos. dos carreiros, pero a verdade é que vemos moita igualdade nese carreiro 4 e no carreiro 2. O carreiro 4 de Narón e o carreiro 2 de A Cabana, e apretando tamén o carreiro 1 de Narón, perdón, e o 4 de Muros Esteirana. Sí, sí, moita Mantense igualdade, veremos quen é o primeiro. Aí iguais, Dos, Callún e catro. dúas iguais. E pola 4, pois non, en segundo, mira, saen as tres traíñas iguais. Aí está a igualdade que seguen marcando Mugardos, A Cabana, Narón e Muros Esteirana. A disputa que están a ofrecer estas tres traiñeiras. Está se quedando atrás agora Cesantes, que aínda está a realizar a virada desta cuarta Ciaboga. Espectacular a disputa destas tres tripulacións, todas elas intentando abandonar o penúltimo posto da clasificación. O último semella que vai seguir sendo para Cesantes Roda Vigo, a traiñeira local hoxe, esta bandeira Concello de Redondela, Cesantes. E veremos a ver quen acaba ocupando ese penúltimo posto na clasificación, porque a disputa vai ser intensa, estamos a ver, ata o remate desta bandeira. Marchan xa esas traiñeiras e cando aínda non perdimos de vista a cuarta Cesantes, xa achegándose a esta Ciaboga, hasta a segunda quenda, e veñen apretando tamén. Sí, tamén a igualdade aquí nos primeiros postos entre San Bertolomeu e Rianxo. Rianxo. Semella que Rianxo colleu cabeza agora, pero verémoslo cando cheguen a Ciaboga, que é o que nos vai marcar. Moi poucas diferencias entre eles. Sí, Se prepara para Ciaboga, pues van a entrar casi no mismo segundo. Sí, ahí está maniobra. Rianxo, pero nada. Como están a axustar as súas posicións. Sí. Moi bonita tamén esta regata, Sí. Son regatas que cambian un poquinho o formato, ter dúas Ciabogas máis é bastante máis dura. Tes que virar, tes que arrancar o bote, vento en contra. O mellor, se non dosificas ben, pois a regata faise moi larga, moi longa. Bueno, espectacular tamén o traballo dos patróns agora aí nesas viradas que ben o fixeron as traiñeiras, e temos tamén igualdade agora neste terceiro e cuarto posto da quenda. A igualdade tamén, como dis, entre Cabo da Cruz e Mecos, ocupando o terceiro e cuarto posto respectivamente. Entre o terceiro e o sétimo só 5 segundos de diferencia. Así que van a ter que apretar nestes dous lombos, pois para sair destes derradeiros postos. Moita igualdade, como dis. Es como un Narón colocaríase no terceiro posto. No terceiro, que para ele sería un resultado fantástico. Terceiro posto, que sería pois o sétimo da xeral, do que se realice na primeira quenda, pero efectivamente un sétimo posto na xeral, que sería un magnífico resultado. Xa víamos a semana pasada a satisfacción da traiñeira verde, da traiñeira de Narón, a satisfacción da contrarreloxo disputada na súa casa. Como satisfacción tiña tamén Ares por revalidar pois un pouco a súa superioridade, o seu poderío. Tirán tamén neste ano de cambio, de remodelación. Bueno, o principio da temporada todas parten, ¿no? con boas... Sí, as expectativas, bueno, a ver, eu supoño que un equipo como Ares a expectativa é quedar primeiro, ¿no? Intentar subir outra vez ao CT, Tirán igual, Chapela igual, outros equipos esos outros objetivos. E mira, ahora a igualdade entre Narón e estamos vendo, sí. Xa se quedou un poquinho atrás. Ciaboga, sí. Quinta Ciaboga. Atrás a Cabana. Entrou Narón. Queda moi atrás, non, é que se quedou atrás, sí. Primeira, Urme segunda, terceira Mugardos a Cabana.
cuarto puesto para Cesantes, pois Mugardos a Cabana que facía unha gran saída, pero pasoulle factura este quinto longo, sí, facía os dous primeiros longos moi bons, bueno, sobre todo o primeiro longo, unha moi boa saída, pero está, bueno, pois está se facendo longa a regata, a traiñeira de Mugardos a Cabana. A xogar o primeiro posto tanto Narón como Urme, ¿no? Sí, Muros Esteirana. Aí están. Narón, pues que sigue rabuñando segundos, pois veremos o que acontece na xeral, pero como dis, con esta distancia agora que está a conseguir, pois se cadra na xeral consegue, pois sí, uns puntiños que o mellor ao final da tempada, sabes? Se sabe moi ben. 6 segundos vemos agora mesmo. En principio aí aparece Urme como primeira clasificada, pero a primeira ciaboga era de Narón. Mirar pouco, lle faltará un par de minutos para chegar a meta e depois esperar polos tempos da segunda quenda. A ver se eres quen de meter a alguén polo medio, sumar os puntiños, que sempre veñen ben. Por favor, marcas de titulares, sale a la línea de boyas. Vamos a ir a la línea de boyas, marco de titulares. Tengo referencias a la última mirada. Y hay Muros Esteirana que baja. La primera queda un segundo por diante de Narón. Consente levantarse respecto a Están diciendo que Muros Esteirana, pero visualmente nos parece unos que era Narón que iba. Pero primero estamos vendo a ciaboga desta segunda quenda. Esas son Mecos e Rianxo. Sí, segunda e cuarta, sí. Segunda quenda. Segue. Mira, esta quinta ciaboga dalle medio segundo por diante San Bartolomeu con respecto a Rianxo. Tamén moita igualdade e síguense mantendo eses 5 segundos entre o terceiro e o sétimo. E nada, vas a xogar ahora aquí na champa final. Narón En la segunda queda, Rianxo Mirou, 3 segundos por diante de San Bartolomeu de Neira. La referencia estaba mal entonces. Sí. Aí temos a chegada a meta, aí temos a disputa dos últimos metros desta primeira quenda. Pola rúa 4, entrando Muros Esteirana, pola rúa primeira Narón, veremos Caldelas, semella que Muros Esteirana que engañou agora a cabeza e aí vai ser Muros Esteirana primeira, segunda Narón e terceira Mugardos a Cabana. Bueno, pois a disputadísima esta quenda. Narón que semellaba que pois que se aupaba, que mesmo cambiaba de quenda, pero tamén se lle fixo longa estes últimos longos. E cuarto posto para Cesantes. Veremos os tempos da xeral, pero en principio esas son as clasificacións que nos deixa despois desa igualdade que vimos entre tres embarcacións, entre Narón, Mugardos e Urmes, a grandísima igualdade na que acabou impuñéndose esa tripulación, esa traiñeira fusión de Muros Esteirana, Urme, e temos achegándose a esta liña de meta a segunda quenda na que foi mandando ao longo de toda a regata San Bartolomeu de Neira. No segundo posto marchaba Rianxo e veremos se mantén. Agora mesmo semella danos a sensación de que Rianxo sacándolle vantaxe a San Bartolomeu de Neira. Rianxo que chega pola calle, pola rúa 3, pola rúa 1, San Bartolomeu de Neira. Aí as teñen a balas dúas, a ver que consegue un poquinho diante Rianxo. E aí está a liña de meta. Rianxo primeira, segunda San Bartolomeu. O esforzo final tamén para rabuñar segundos.
xa pois a ampla distancia, pois esta competencia entre Rianxo e San Bartolomeu, iso é apretar e acabar marcando esta distancia importante sobre Mecos e Cabo da Cruz. Vai entrar en primeiro lugar Cabo da Cruz, en cuarto posto a traiñeira de Mecos. Finalizadas as dúas primeiras quendas pois desta bandeira de cesantes. Concello de Redondela, veremos os tempos marcados por cada unha delas e mentre se prepara todo neste campo de regatas para quenda raíña, para quenda de honra na que van participar as 4 mellores traiñeiras esta temporada, as 4 primeiras clasificadas na primeira bandeira. Concello de Narón, entre elas a actual líder, a actual campeón da Liga, Ares, en competición con Tirán, Chapela e Castropol. Esas son as 4 traiñeiras que nos falta por ver competir neste campo de regatas do Concello de Redondela. E aí estamos todos expectantes os tempos marcados para saber o que acontece entre estas primeiras traiñeiras competindo na bandeira, na segunda bandeira da temporada, na segunda xornada da temporada. Pode mudar a clasificación xeral. Unha clasificación xeral que chegaba, como dicíamos, mandada por Ares, seguida de Tirán, Chapela, Castropol, quinto posto San Bartolomeu, sexto Rianxo, Mecos, Cabo da Cruz, Narón, Urme, Mugardos a Cabana e como pecha Cancelas, Cesantes, o último clasificado que se que vai continuar así polo ofrecido nesta segunda xornada da Liga. Bueno, a ver se nos poñen os tempos finais destas 8 embarcacións para saber os resultados. Eses tempos finais, esa clasificación final destas dúas primeiras quendas, en principio semella que sería Rianxo a primeira clasificada, quinta supoñemos nesta bandeira despois de que se dispute a continuación a bandeira a quenda de honra. Segundo posto para San Bartolomeu. No terceiro posto pois está por ver, será para Muros Esteirana, será para Cabo da Cruz, para Mecos. Veremos se consegue meterse aí Muros Esteirana e Narón, que estaban intentando superar a Mecos e Cabo da Cruz na clasificación provisional tras esta segunda xornada da Liga Galega de Traiñeiras. Prepárense xa nesa línea de saída as 4 embarcacións que van sair nesta quenda de honra. Repasamos xa esas líneas que van a ocupar na línea de saída tras o sorteo realizado na primeira rúa, no primeiro carreiro marchará Chapela, Wofco, no segundo Castropol, terceiro para Ares e cuarto para Tirán. Hai favoritos, bueno. Sí, bueno, favoritos. Eu creo que este ano o favorito é Ares. Xa o demostrou, gañou a semana pasada, gañou hai tres semanas, ¿no? O campeonato galego en Bueu, sí, gañando ya a regata a traíñas equipos de ACT como Cabo de Cruz e de Bueu. Eu creo que neste momento é o rival a batir. Vaya época está a marcar Ares, a traiñeira tamén. Aí está a saída. Veremos se na saída marca diferenza algunha delas. Por agora moi igualadas. Lembremos, primeira rúa para Chapela, segunda Castropol, terceira Ares, cuarta Tirán. Aí estamos vendo as tripulacións que conforman estas traiñeiras. A de Chapela, Wofco. Bueno, y a simple vista Semella que empeza a marcar
Ares, que lembremos que vai nese carreiro número 3. Este sería Castropol. David Lusquiños, Miguel Otero, David Lusquiño, en este caso Ballesteros, José Luis Patiño, Alejandro Patiño e David Ponte. Ares decía que tamén que gañou por primeira vez a temporada pasada o Campeonato de España de traiñeiras, e que unha traiñeira que está a marcar, está a facer historia. Xa son moitos anos traballando e ademais esta temporada pois incorporando ou reincorporando non a remeiros importantes como Álvaro García. Un equipo feito, xa co entrenador, xa leva un tempo aí, un equipo con experiencia ACT, un equipo que está facendo que está tendo moi bons resultados. O Club de Remo Ares defendendo o título esta temporada, e como dicimos, pois con base para creer en que pode revalidado. Por detrás deles, pois intentando acadar tamén ese primeiro posto a traiña de Moaña, Tirán Pereira, que foi terceira temporada pasada e a anterior, pero que en Narón xa marcaba o segundo mellor tempo, que ten mellor equipo da temporada pasada. Como ves a Tirán para esta temporada, Javi? Bueno, eu Tirán ten bo equipo, ten un adestrador que xa estuvo en Tirán hai uns aniños, Truco. Eu creo que bueno, a Tirán hai que exixirlle que este pelexando aí pola liga. Eu creo que favorito é Ares, pero Tirán e Chapela teñenlle que dar moita guerra. Chapela no terceiro posto agora mesmo, por a quinta temporada pasada, pero este ano tamén mellorando os seus rexistros da temporada anterior. Un equipo máis novo que o da campaña da temporada pasada, remodelado, rexuvenecido. E Castropol, que foi pois unha tripulación revelación a temporada pasada e que este ano vai intentar tamén asaltar eses primeiros postos. Sí, está claro que sí. Tamén un poquinho reforzado. Ten o hándicap de que ten que viaxar casi todos os fines de semana desde Castropol a competir aquí en Galicia. Pero bueno, tamén é un rival duro. Xa miramos a primeira Ciaboga, Ares marcando diferencias. Aí está a entrada de Ares con superioridade. Segundo, Chapela. Terceiro Tirán, a Rúa 4 e cuarto posto para Castropol. Bueno, pues en sorpresas con Ares, e aí está un pouco a disputa, non, entre Tirán e Chapela. Sí, primeiro longo é un longo corto, 3 minutos e pouco. A regata tamén é longa e vamos a mirar si mantén esas diferencias, claro. Creo que Ares xa se mira así esta imaxe en aérea e mira xa que está marcando xa unha distancia con respecto aos rivais. Aí temos a diferencia, esa primeira Ciaboga de 3 segundos sobre Chapela, 5 sobre Tirán. As diferenzas que xa empeza a marcar Ares, que ten pinta de que xa non volverá a disputar ese intento por subir a CT. Eu supoño que o objetivo deles era ese, ¿no? Por lo menos pelexar o playoff de ascenso. Sí. Diferencias no primeiro longo, Ares a máis rápida líder, 3:22. Segunda referencia de Chapela, As referencias desa primeira Ciaboga das traiñeiras nesta quenda de honra. Cuarto puesto para Castropol, 3:32. Así que bonito, salvo diferencia neste primeiro longo. Eso sí, as 4 son as máis rápidas. En repetición desa Ciaboga, víamos xa la diferencia de Ares e como Chapela e Tirán marcaban igualadas, realizaban igualadas esa primeira virada. Están agora a metade deste segundo longo da bandeira da regata, de campo de regatas no Peirao de Cesantes. Estaba entre o Peirao de Cesantes, esas inmediacións da Illa de San Simón.
dando Ares. Este ano, decíamos antes, incorporou a remeiros como Álvaro García Vega de Rianxo, Álvaro García Pociña, ex de Meira, e recuperou a remeiros pues, que tomaran un ano de descanso, non? Como Daniel García, Pablo Loureiro e Bernardo Maiz. Remeiros con experiencia, sí, un equipo feito, moi experimentada, Cristi, con experiencia en ACT, a maioría deles. Eu creo que sí, creo que este ano está, polo menos polo de agora, está un pasiño por diante de todos, demostrando xa no galego que era quen de gañarlle a regata a Cabo e a Bueu. E aquí, mira, segunda Ciaboga está marcando unhas diferencias importantes. Aí está a chegada. A virada xa realizada por Ares. Igualadas de novo, mantense igualdade entre Tirán e Chapela. Sí. A ver quen sae mellor da mirada, se cada un pouco máis aberta, quedoulle a embarcación de Chapela. E no cuarto posto entra Castropol, que lle vai custar rabuñar segundos. E oye, porque pode perder ese cuarto posto na clasificación, tendo en conta as actuacións das quendas anteriores. Aí está. As 4 embarcacións xa afrontando este novo loco, buscando a terceira das Ciabogas. E mantemos ese liderado de Ares, seguida de Chapela. Terceiro posto para Tirán e cuarto para Castropol. Entre Tirán e Chapela, Javi, que diferencias vemos esta temporada? Tirán, pois un equipo moi mellorado respecto á temporada pasada. Que queda de Tirán, que queda de Chapela? Hombre, Chapela sí que mantén bastante o equipo do ano pasado. Creo que ten 4 reforzos, o mismo entrenador, o mismo traballo. Tirán ten un entrenador, bueno, que xa estivera en Tirán aí, pois, creo que 3 ou 4 anos, Truco, que fixera daquela un moi bo traballo, e vamos a mirar si este ano é quen de levar a Tirán a onde queren estar, que polo menos é pelesar o playoff a ACT, claro. Tirán que botou 14 temporadas en ACT, a última delas en 2021. Foi un dos fundadores sí, a primeira tempada de ACT. Tirán remou na ACT con Mecos e con Cabo, vamos, os galegos que remaron en ACT. E que, como di, realizou moitas incorporacións, sí. Mellorou moito o equipo da temporada pasada, con a chegada de Loica Cabelos e Anxo Cambados de Amegrove, David Costa Santomé, Daniel Fernández, Rúa de Meira, e recuperando tamén o canteirán Manuel García. Mentres que Chapela pois incorporou a Gonzalo Moure, ex do Vilaxoán, e procedentes de Meira, Alejandro Patiño e José Luis Patiño. Tirán, pois, esa era un pouco a aposta esta temporada, pois reforzar o equipo, intentar mellorar registros e intentar achegarse outra vez a esas marcas ACT. Claro, eu creo que estes 3 equipos que están aí en cabeza de regata é a intención que teñen, polo menos iso, pelesar o ascenso. E Castropol, como ves a Castropol? Porque tamén, pois, dende Cantabria seguen apretando por meterse... De Asturias, Asturias, sí. Seguen apretando para meterse... Sí, pero que digo, eu teñen o hándicap que teñen que estar viaxando continuamente o fin de semana, ¿no? Porque as regatas son aquí a maioría, menos as dúas que teñen unha que teñen en Castropol, e a verdade é que é complicado cando tes dúas regatas ao mismo fin de semana. É difícil para a xente, parece que non, pero iso ao final cansa. Pero bueno, eu creo que están facendo un traballo moi bo, e xa este ano xa están pelesando aquí na primeira quenda, e a verdade é que é unha traíña que está funcionando ben. Das incorporacións desta temporada, pois destacamos a de Pablo Miranda, sí, coa experiencia en Tirán, Meira, Astilleiro, Caicu, sí. Meira, sí. Un remeiro, aí estamos vendo xa. Sí, a Ciaboga de Ares, mira, con unha diferencia xa grande, a superioridade total. E aquí estes dous van a pelesarse outra vez. Efectivamente, aí temos Chapela, o segundo posto. Chapela iniciando a virada en primeiro lugar.
e Tirán en segundo, e por detrás dele xa chega Castropol. Yo creo que puede ser la tónica de la tempada, ¿no? Ares un poquillo por diante, Tirán e Chapela peleando por la segunda Aí posición. temos a diferencia. Chapela 15 segundos. Son moitos, moita diferencia, xa. Porque isto é mitad de regata. 15 segundos. A superioridade de Ares é clara. A pelea vai estar aí entre Chapela e Tirán. Mira, estamos mirando aí. Si os temos Sí. tan ben, Castropol neste momento estaría solo 2 segundos por diante Sí. de San Bertolomeu a estas alturas de regata. Vemos como esas cifras que nos indican pois eses tempos marcados xa polas traiñeiras da primeira e da segunda quenda, na que vemos como Narón para a vindeira bandeira pois xa pasará a segunda quenda, ascendendo tras a súa boa participación hoxe aquí, e vemos como San Bertolomeu de Meira pode meterse na quenda de honras e que Castropol non mellora agora os seus rexistros porque vai moi axustado respecto aos que marcaba na súa quenda a traiñeira galega de Meira. Temos eses 17, 18 segundos respecto a Ares de Chapela e Tirán. Castropol ou está reservando, pero en principio estáse quedando moi descolgada coas súas tres competidoras nesta quenda de honra. É moi difícil manter o ritmo de Ares. Chapela e Tirán estalles gustando, pero vemos aí esa igualdade entre as dúas traiñeiras. Os de Chapela, os de Moaña. Sí, é difícil, a situación de Castropol agora é difícil, está solo, está descolgado. Esa é máis complicado competir, ¿no? Aquí temos agora a Tirán e a Chapela que están pelexando pola segunda posición e a verdade é que os vai a levar a cara adiante, claro. Da sensación de que sopra menos vento. Sí, un poquinho baixou, E a marea tamén está parando. Sí. Eso pode facilitar pois que os tempos Sí. aínda se mellor. Pode soprar a favor de Castropol, ¿no? Sí. A verdade é que sí, que baixou a intensidade do vento un poquinho. Pode botarlle unha man as condicións climatolóxicas á embarcación asturiana e vemos xa entrando a esta cuarta ciaboga a embarcación de Ares, ese terceiro carreiro entrando a Ares buscando esa bandeira verde. Realiza a virada a traiñeira azul de Ares. Ese medio dá a sensación de que pode haber agora diferenzas, pode empezar a coller algo de vantaxe a traiñeira de Tirán. Se cada nos engana agora mesmo a perspectiva. Está aí No, vai moi igualadas. igualado, moi igualado. Un pouco antes chegou Tirán. Non sei se non adiantaría a Chapela neste longo. Igual que semella que Castropol intenta recuperar segundos con esta segunda e terceira clasificada. Ares sen competidor, pois vai ter que apretar contra sí mesmo. Pero bueno, está dominado, estarán tendo tempos. Aí está saindo Castropol. E vemos as diferenzas. Neste caso, 16 segundos Menos Chapela. dun segundo con respecto a Rianxo Castropol. Sí. Estás xogando aí o cuarto posto, Pois Agora mesmo os tempos marcan 5 segundos de diferencia entre Chapela e Tirán tamén. Veremos esas diferenzas se manteñen en a clasificación xeral. Como lle afecta estes dous equipos. miramos aí hacia a boga de Ares, moi rápida. Xa tiramos a imaxe, bueno, é que non só é a remada, non, senón tamén toda esa
esas condicións técnicas para realizar, non perder ningún segundo Claro, nas tes ciabogas. moitas maniobras, son ciabogas nas que podes perder moito tempo, aparte que te minan moito no rendimento, tes que arrancar o bote en cada unha. Por iso que ao final estas regatas que son un poquinho atípicas son duras. Aquí están marcando unhas diferencias de Chapela con respecto a Tirán de 6 segundos, pero non creo que sean reais, non debe ser, non é normal. Sí, digamos, non nos dá Sí, unha que va. sensación Imos mirar a en Ciaboga, Ciaboga. pero son moi grandes como para perderlos en 2 minutos, porque antes se ha dicho de aquí moi igualado. Sí. Míranse moi igualadas as treñas. Veremos agora nesta quinta virada, nesta quinta ciaboga, a que será xa pois a derradeira virada da regata, despois enfiando xa o que será o sexto longo, e o longo final xa buscando a liña de meta para estas traiñeiras que se disputan os primeiros postos da clasificación na Liga Galega, na que semella que vai seguir mandando Ares. Sí. Vai ser unha temporada outra vez con nome propio para a traiñeira azul, para Santa Olalla de Ares. Sí, xa está a piques de Aí estemos. Ciabogar, Sí. xa está. Aí está a entrada na derradeira ciaboga. Agora 17. Última virada. A ver quen entra agora. Última virada desta regata con Ares. Que ten esa vantaxe. Aí estamos pendentes Igualados de que tamén. da chegada de Tirán e Chapela. A ver. Aí están de novo igualadísimos. Un pouquiño diante mantéñense a Chapela. igualdade. Entra en primeiro segundinho. lugar, sí. Chapela segunda. Entraría con apenas 1 segundo, 2 segundos de diferencia respecto a Tirán. Esta línea de chegada. Se non pasa nada raro, nada extraño. E no último posto Castropol, así que agora sí, ao longo de meta, ao longo da chegada final, buscando facerse con esa bandeira Concello de Redondela, bandeira cesantes Concello de Redondela, que vai ser para a traiñeira de Ares. Aí vemos a virada, última virada de Castropol. Aí están. E mentres vemos, comparando tempos, bueno, pois un pouco superior a remada de Castropol respecto a Samartolameu, pero Rianxo melloraría. Sí, van a estar aí Sí. hasta o final, pelexando por ese cuarto posto. Pois aí Que están para apenas Rianxo sería un 3 segundos entre as tres éxito. embarcacións. Sí. Rianxo intentando meterse nesa quinda de honra para a seguinte bandeira nesta Liga Galega, un calendario que nos propón como seguinte cita o vindeiro sábado, cando se disputará a bandeira de Chapela Concello de Redondela, tanto en categoría masculina como en categoría femenina, tamén na categoría B, que agora mesmo estamos na Liga B. Estáse disputando a esta mesma hora a bandeira Concello da Pobra. Comezou tamén a Liga na categoría B. Lembremos que na categoría A, na primeira categoría das traiñeiras galegas, estamos vivindo aquí a segunda xornada de Liga, despois a bandeira Concello de Narón. En Liga Feminina inaugurouse o calendario da temporada coa que vivimos aquí tamén nas augas da Ría de Vigo, aquí en Cesantes. Estamos xa vendo como se achegan a liña de meta xa as embarcacións e saberemos na chegada nesta liña de meta quen mantén o segundo posto na clasificación xeral. Se manterá o seu segundo posto Tirán, se yo vai arrebatar Chapela. E saberemos tamén se Castropol consegue manterse no cuarto posto ou se vai ver superado por Rianxo. Está claro que as diferencias de Ares con respecto aos demais son enormes. Foron en cada longo sacándolle cada vez máis. Estamos quedando Aumentándose. Ares a medio camiño entre a Liga Galega e a ACT. Hasta aquí. Aí está. Meta. Imponente o Club de Remo Ares, a Santa Olalla. Aí está, cruzando
a línea de mesa 20:35. O tempo marcado pola campeoa de Liga, revalidando ese primeiro posto que xa acababa na primeira regata. E aí temos a loita polo segundo posto. Aí temos, vai ser a vencedora, a traiñeira de Chapela. Intercambiándose los puestos. Pasaron 5 semanas. Aí temos a disputa que había nesa carreira por facerse co segundo posto. Polo tanto vai haber intercambio de postos nesa categoría. Y pues mirar a diferencia, si Castropol é quen de manter ese cuarto posto. A ver por de Castropol 49-20, creo que supera que Rianxo tiña mellor tempo, ¿no? De 20-15, 20... Bueno, imos ver na clasificación global se Castropol consegue manterse no cuarto posto ou se Rianxo arrebata esa clasificación. En todo caso, aí temos a clasificación final da regata. Bueno, pois non consegue por apenas un segundo. Rianxo queda no quinto posto, liderado, que mantén a clasificación xeral da Liga Galega de Traiñeiras. O Club de Remo Ares impoñente unha vez máis nesta segunda actuación, na segunda xornada da Liga Galega de Traiñeiras. Así nos despedimos dende o Concello de Redondela con esta 39ª bandeira que vai parar de novo, bandeira que se lle vai entregar ao Club de Remo Ares. Javi Vilarino, moitas grazas por acompañarnos e nos despedímonos xa con estas imaxes. Moi boas tardes. Xunta de Galicia, catamarandas autoridades, y daremos ya los puntos definitivos de esta regata. Es decir, Ares achegándose al marco la embarcación. Así que vamos a empezar una prueba en directo al recorrido de esta bandera. La segunda carrera que nos realiza después la Liga Euskara y Liga Euskotren en continuación. Pero antes, toca aquí entregar a bandeira, esta 39ª edición bandeira, Concello de Redondela. Ahí se dice a embarcación de Ares. Se catamaranga organización tras recorrer a bandera la camisola que le corresponde. A tripulación de Ares, patrocinada por Hugo Rascado, delantero tercero por Joel, Juan Carlos Martínez, por favor, piloto Bernardo Maiz, Eloy Arriba, Raúl Neira, Saúl Cordero, Daniel García, el distribuidor Álvaro García, Lucas Etienne, Jesús Saavedra, Pedro Carro, Álvaro Santiago y Pablo Bureiro, preparadas a esa bandera que van a entregar alcaldesa de Redondela, Nina Rivas, que vaya su patrón, Hugo Rascado. La batalla final de tercero, Xunta de Galicia, este año empezando la temporada del sector federal, Carlos Vitorias, el Narón, y ahora aquí en Presentes, ahí está el
39ª edición. Ahí está Sara. Aceleración de Ares. A segunda pasada venciendo. Cermato contra Reoso. Este es un formato clásico. Una regata con 4 embarcaciones en cada final. Pereira, 20.54, 47. Cuarta, ahí está Manova, porque estuvo muy emocionante. Cuarto puesto para Castropol. Al final recuperó la posición, 21-25-02 para el conjunto asturiano. Sexta clasificada, que fue quinta que fue Rianso, 20-27. 25, o sea, 51 centésimas, que es el Rianso de Castropol. En 51 centésimas estuvo a cuarta posición. Sexta, San Antonio de la Costa, 21-27-75.